da Biblioteca dos Rosales e hoxe traiovos os novos cómics infantís que xa están disponibles para préstamo na nosa biblioteca. E imos comezar cas nosas queridas coleccións, esas series de libros que son capaces de crear auténticos fans e consolidar lectoras e lectores. Como, por exemplo, Lili Megamosca, que xa vai polo número 3. Ou o super famoso Super Pataca, que xa vai polo número 9, en esta ocasión en galego. Os dous, editados por Bang, son fantásticas opcións para iniciarse no mundo do cómic. Do mesmo autor de Super Pataca, Artur La Perla, temos o primeiro número de Félix y Calcita. Como vedes, teñen pouquiñas viñetas, cores atractivos, aventura, xogos, fantástico tamén como unha opción de primeiro cómic. E agora un dos meus favoritos, Hilda y el Rey de la Montaña. Esta é a sexta e última aventura desta serie ambientada no folclore escandinavo. Fermosísimamente editado por Bárbara Fiore, con esta historia dicimos adeus a esta personaxe emblemática de pelo azul. É un fantástico broche final para unha serie maravillosa. Para auténticos fans, Hora de Aventuras, que xa vai polo número 14. E tamén o primeiro de Shaker Monster, unha divertidísima proposta chea de monstruos da que xa estamos agardando o número 2. El Temerario Jack y el Rey Duende trae o desenlace final da aventura que coñecimos no primeiro libro, editado por Astronave. E tamén de Astronave esta fermosura. Y entonces nos perdimos. Un libro cautivador, con imaxes preciosas, cores atractivas e unha historia que nos leva a un mundo máxico que nos lembra o Estudio Ghibli. É unha auténtica xoia que aos nenos lles vai a gustar e aos adultos vos aseguro que tamén. A última aventura de Asterix y Obelix, nesta ocasión en galego, editado por Xerais. De Maeva Young, Tony o como conseguir las Ronaldo Flash, cunha proposta estética distinta e moi interesante. E por último, La búsqueda de Colette, un libro delicioso. As súas páxinas están cheas de dozura, de sensibilidade, e a súa historia nos fala do gran poder que ten a imaginación e do importante que é sentirnos acompañados. Isto é todo por hoxe. Lembrade que están todos disponibles para préstamo con cita previa. Agardámonos.